sí, estamos en Poyo, aquí, Perto do Mar, para explicarlle ás veciñas e veciños de toda a comarca de Pontevedra que a Deputación ten investido 90,7 millóns de euros. Permitiu 941 obras, cerca de 1.300 empregos para garantir os servicios como limpeza, parques e xardíns, para mantemento das vías municipais e cerca de 3.000 actividades vinculadas á cultura, ao deporte, á igualdade, á atención ás persoas máis vulnerables. Estamos a falar dunha inversión de 16 millóns en Poyo, 9,3 en Barro, 11,4 en Cerdeira do Cotobade, 10,8 en Caldas, 6,9 na Lama, 7,9 en Cuntis, 7,2 en Moraña, 8,1 en Ponte Caldelas, 5,2 en Campo Lameiro e 5,5 en Portas. Esta inversión é un 65% superior a cando gobernaba o Partido Popular. Repartimos os recursos con criterios para todas as veciñas e veciños, vivan onde vivan e estén gobernados por quen estén gobernados. Hoxe esta comarca é unha comarca moito máis avanzada.